Eu primeiro que gostaría de deixar claro, non? Incluso por tal como está contestando o Partido Popular, é que para o Bloque Nacionalista Galego, en coherencia co que foi na súa época de goberno, si está a favor das enerxías renováveis, si está a favor da enerxía fotovoltaica, si está a favor da enerxía xeotérmica e si está a favor da enerxía eólica. Pero as enerxías renováveis teñen que ser enerxías sustentables. E o que non podemos pensar é que o establecemento ou a explotación de enerxía xeotérmica ou de enerxía eólica, porque o que nos toca en este momento é unha enerxía inocua. É dicir, é enerxía verde, enerxía limpa, pero non dá igual. É dicir, ten que ser unha enerxía que seña sustentable. Por que? Porque a produción de enerxía eólica compre da instalación de muiños, dos aeroxeneradores. Aeroxeneradores que poden chegar a ter 200 metros, incluso coa tecnoloxía que estamos agora, de altitude, ou máis de 100 metros en cada unha das súas aspas. Podemos imaginar a afectación que eso ten. Despois tamén cumpre o establecemento de liñas de evacuación, de estacións de transformación, do establecemento ou ampliación de pistas ou de camiños para poder acceder á construcción, á instalación ou ao mantimento destas aeroxeneradores, subestacións, etc. Por tanto, o que non podemos pensar é que esta enerxía que é limpa dá igual. É dicir, bueno, dará igual dependendo de como e onde se estea a instalar. Por tanto, eso creo que é unha cosa que debemos de ter inicialmente clara. Enerxías renováveis, sí, enerxía eólica, sí, pero non en calquera sitio. Por qué? Porque ten afectación. É dicir, o establecemento de un aeroxenerador sí implica unha afectación á calidade de vida das persoas, porque xeneran ruidos. Sí ten afectación á paisaxe, sí ten afectación ao medio ambiente, os acuíferos que podan existir no lugar que se poda escoller de emplazamento. Si pode ter afectación, como logo falará seguramente Leo, si pode ter afectación ao patrimonio. Es decir, hai sitios e lugares onde pode estragarse ou pode condicionar pois, a explotación ou incluso pois, a nosa memoria, que o fin, o patrimonio arqueolóxico, neste caso, podemos estar falando de Celanova. Que si ten afectación á economía do territorio onde esos aeroxeneradores, onde esas subestacións, onde esos camiños se podan establecer. Isto implica que necesariamente teñamos que decir no á enerxía eólica? Non. Evidentemente, o único que temos que decir é non en calquera sitio, non dun xeito indiscriminado, non donde as empresas multinacionais ou a Xunta de Galiza, que a veces se confunden coa estas empresas multinacionais, non? Por isto das portas giratorias, de que foi conselleira, pois agora ou incluso presidente do goberno se senta pois nas cadeiras dos consellos de administración destas empresas. Por tanto, o primeiro, onde se establece? O máis evidente, pois en zonas de rede natura non se debe de establecer. É dicir, en zonas que son de especial protección medioambiental, en zonas de especial protección paisaxística ou de especial protección das aves, non debemos permitir que se instalen os muiños. Que está facendo a Xunta? Pois agora temos un pírrico 12% de territorio de rede natura. En rede natura non se poden instalar. Ben, entonces que fai a Xunta de Galiza? Non amplía a rede natura. Deste 12% do territorio que temos en rede natura, ao 20%, que nos solicitan de Europa, pois resulta que a Xunta evita esa declaración de rede natura precisamente para poder permitir a instalación de muiños en terreos que sí son susceptibles desa especial protección. Aquí tamén debemos de evitar, como atinse precisamente os muiños que están no Concello de Celanova, en zonas declaradas de patrimonio de interés, de patrimonio arqueolóxico, de patrimonio etnográfico, ou ben susceptibles de ser catalogadas. É dicir, hai algúns parques deste país, non en concreto este de aquí,
pero sí que se pretenden instalar encima destrozando petroglifos. Claro, tamén aquí, por exemplo, en Celanova, o que ocurre que se están investigando que hai patrimonio arqueolóxico susceptible de protección, susceptible de que fale da historia de Celanova, entonces hai que, de momento, protexelo para evitar que quede definitivamente estragado para futuras xeracións, non? É dicir, por tanto, sí enerxía eólica, sí muiños, pero non en calquera sitio, non destrozando o noso patrimonio medioambiental, non destrozando o noso patrimonio cultural e non afectando a núcleos de poboación. Agora resulta que pretenden instalar muiños, os muiños xeneran contaminación, é dicir, hai experiencias, desgraciadamente non moi recentes, de que se desprenden aspas, por exemplo, eso aconteceu en Corme, de que impiden cosas tan básicas como a comunicación telefónica ou a comunicación a través da percepción da televisión. Por tanto, teñen que estar a unha distancia dos núcleos de poboación. Agora resulta que, por exemplo, en Noruega teñen unhas distancias moito máis elevados que algunha empresa noruega ven a Galiza a instalarlo máis cerca de vivenda, máis cerca de poboación que o que lle permitirían en Noruega. É dicir, o que non lle permiten en Noruega ven a Galiza a intentar facer en concreto na zona do Barco de Valdeorras, non? E despois, a instalación desta enerxía, é dicir, o aproveitamento deste recurso que temos en Galiza ten que servir para o desenvolvemento de proxectos industriais que teñamos nós a oportunidade de que a produción desta enerxía xenere tecido industrial e xenere o establecemento de empresas. Eu non sei que vos parece, pero agora que estamos a falar dun extraordinario boom eólico, non só por os proxectos que están na mesa, que son terribles, sino porque no 2019 se instalaron tantos muiños como nos 10 anos anteriores. Ben, como sabedes, agora estamos a falar do peche da Alcoa, porque a enerxía para que funcione a Alcoa, o que é o 33% do PIB da zona da comarca da Mariña, o 33% da riqueza e do emprego da comarca da Mariña, se iría, a pesar deste boom eólico, se iría a fora. Agora tamén estamos a falar deste boom eólico, de que se instalan muiños en todos lados e resulta que pechan Siemens Gamesa nas Somozas, que fai componentes para fabricar muiños con 250 traballadores para a rúa. É dicir, de que nos está servindo todo este boom eólico, todo este aproveitamento enerxético, ser os galegos e as galegas un país rico na produción e excedentario? É dicir, que podemos importar para a señora Ayuso e compañía, podemos importar enerxía eólica. De que nos sirve? Si estamos destrozando o tecido industrial na Mariña, si estamos destrozando as empresas que mesmo se poden dedicar a fabricar muiños. Eu, nestas charlas que a veces falamos, e a mí particularmente cando se fala de colonialismo, de tal, eu non son moi desas grandes palabras, non? Pero claro, despois miras datos que te dan te dan certo pudor, non? É dicir, por exemplo, vamos de produción de diamantes. 7 dos 10 países máis productores de diamantes de todo o mundo están en África. É dicir, estos dunha riqueza, dun mineral particularmente rico e que xenera moita actividade económica, dos 10 que producen máis, 7 están en África. Botsuana, Congo, Sierra Leona. Pensades que algún destos países que teñen unha riqueza tremenda son moi desenvolvidos? Son económicamente unha potencia? Non. O PIB per cápita de calquera destos países é 400 euros. Mentras que, por exemplo, en España é 23.000. É dicir, teñen unha riqueza tremenda en materias primas, pero siguen na pobreza extrema. O mesmo podemos falar do coltán, ¿no? De un mineral que se utiliza para o desenvolvemento de teléfonos móviles e tecnoloxías de alta xeración.
Sudán, Sierra Leona, Congo, son dos países máis produtores destos minerais. Lles sirve a Sudán, pobres, a Sierra Leona ou a Congo para algo. Non, porque simplemente ter materias primas non sirve se realmente nos están tratando como unha colonia para extraer os recursos naturais e levarlos para que se seña riqueza para Noruega ou para Canadá ou para calquera outra empresa multinacional que, mellor, sí, nos seus países de origen, pois sí se benefician desa riqueza que exportan de Galiza. É dicir, eu creo que eso é unha cuestión básica. Si temos unha riqueza en Ourense, e tampouco en Celanova, non? En Ourense, toda a provincia, non temos sol e praia. Non temos as posibilidades de desenvolvemento económico que pode ter Canarias ou Levante ou Miami. Bueno, pero temos outras capacidades, outras potencialidades. Pois ben, eu creo que está na nosa obriga que, primeiro, que eso non sirva para destrozar o territorio, sino ao contrario, que esa capacidade, en este caso, por o que estamos a falar, de unha capacidade enerxética sirva para o desenvolvemento deste país. Xa que a nosa riqueza, pois utilicemos esa riqueza para o desenvolvemento económico e social deste país. E é o que está a acontecer? Non, non é o que está a acontecer. En Galiza hai aproximadamente 4.000 muiños aerogeneradores en 106 concellos. Só 5% do que xenera, só 5% queda no territorio. Parte nos concellos, parte, aproximadamente un 2%, perdón, nas comunidades de propietarios onde se instalan esos muiños. É dicir, o 95%, a pesar de que eu decía que non era moi partidario de esas grandes expresións de colonialismo e tal, pero sí é un auténtico expolio. É dicir, extraen esos recursos para que o 95% pues vaya, pues mire, si algo se beneficiará a Felipe González o Bea Mato, pero o que está claro é que non quedan en este país. E iso é o que se fixo, o tratou de facer o bipartito no 2005-2008. Si se instalan muiños en este país, que ver onde se instalan e despois que existan procesos económicos e sociais, como por exemplo era o traslado de Ence, ou creación dun grupo lácteo galego, asociados a esa explotación eólica. E a Xunta, como decíamos, non está facendo eso. O que está facendo que, pues, o que comentábamos antes, non ampliar rede de natura para que podan instalar onde queiran. Da igual que sea unha zona susceptible de protección de aves, paisaxística ou de interés para o desenvolvemento. Da igual. Non vamos a declarala, porque así se poden instalar onde queiran. Simplificar os trámites. Que é o que están facendo tamén? Para evitar estes trámites, e xa hai sentencias judiciais, non é a cousa do Bloque Nacionalista Galego, sino que xa existen tribunais deste país que así declararon permitir que as empresas fagan trampa. Que quere decir facer trampa? A mesma empresa, por exemplo, na zona de Valdeorras está a acontecer, pois en lugar de pedir un parque de 150 megas, pide 3 de 50. A mellor a través de diferentes nomes, pero que a mesma empresa que, permitindo esas simplificacións de trámites e a Xunta mirando para outro lado, pois sí posibilita pois, que a mellor as declaracións de impacto ambiental ou os trámites administrativos teñan unha laxitude pois, que de outra maneira non tería, non? E decíamos, e tampouco para entenderme máis, porque é máis específico, e leo, quen sabe, ao principio, medio de broma, pero eu creo que non é ninguna broma, porque é unha cousa devastadora e terrible, estamos a falar de que con este boom eólico, é dicir, seguimos, ou estamos, máis que nunca, a instalar muiños, a estragar o noso territorio e a condicionar o futuro, e resulta que estamos a pagar a factura da luz máis cara de toda Europa. Pode ser de outra maneira? Sí, pode ser de outra maneira. Hai concellos onde se está a facer de outra maneira? Sí, hai concellos, como por exemplo Muras, que se está a facer agora de outra maneira. Que ocorre? Xa que producimos, que esa produción eléctrica poda servir para que os particulares, as empresas do territorio, podan pagar unha factura eléctrica máis baixa. Por qué? Porque, por exemplo, un elemento que nos que compoñen o pago das facturas é
a portaxe da electricidade, o traslado. Está claro que se do centro onde se produce o centro onde se consume hai menos distancia, tamén os custes son menores. Lóxicamente, non? Os custes de transporte son menores porque apenas os hai. E por que eso non vai a ter un reflexo na factura eléctrica desos veciños e veciñas deste país? Que, por exemplo, a Xunta de Galiza non pode participar nas empresas que explotan esa enerxía eléctrica? Por que non pode haber participación pública e ser a propia Xunta de Galiza, directo ou indirectamente, quen explote esa enerxía eléctrica? Cosas do bloque? Non, cosas do bloque non. Falábamos antes dunha empresa noruega, unha empresa pública noruega, a que está pedindo facer en Valdeorras, por exemplo, un auténtico desastre, pero bueno, está pedindo, creo que es un parte de 150 megas, ese ten que ser aprobado polo Estado, nesta comarca de Valdeorras. Non é unha empresa pública, de Noruega, sí. Hai empresas públicas en Alemania, hai empresas públicas canadianas que tamén se dedican a facer eso. Por que non pode haber unha empresa pública galega? Como, por certo, hai pouco existía no Estado español. Unha destas que se sentan todos os expresidentes do goberno e exministros en consellos de administración era unha empresa pública. Por tanto, pódese facer. Non é algo absolutamente ilusorio, cuestión de que exista vontade política de decidir, bueno, xa que producimos, partilhamos máis, participemos máis nos beneficios de estas empresas. E despois, por ser unha cuestión inmediata en relación coa factura eléctrica, como sabedes tamén, unha campaña que está desenvolvendo o Bloque Nacionalista Galego, porque non podemos permitir, entendemos, e a verdade é que en todas as partes, Celanova, Xinzo, Ourense, Verín, está tendo moita contestación. Non podemos soportar este importe de factura eléctrica, porque isto iniciaba con unha pequena broma, ¿no? De decir que isto non o poderíamos, bueno, unha pequena broma relativa, ¿no? Que non o podíamos facer porque non poderíamos enchufar o aire acondicionado os xoves ás 6 da tarde. Bueno, pero eso aparte de que é certo, ¿no? De unha factura eléctrica brutal, aí o que se pretende supostamente é cambiar as franxas de consumo. As cafeterías van a ter outras horas para funcionar. As explotacións gandeiras van poder muxir as vacas só en fin de semana. Ou van a ter que muxilas durante todo o día. Por tanto, vai a ter esa factura eléctrica, eso que está pensado probablemente para outras partes do Estado, vai a ter reflexo na economía colectiva do noso país, no individual e no tecido empresarial. Eu creo que claramente sí. Por tanto, hai que empezar a rebaixarla, porque nin é un momento, nin é unha cuestión, como falamos dos eólicos, inocuo. É dicir, hai que rebaixarla dese 21%, non a ese 10% que un engañabobos, sino ao 4%, porque é un elemento esencial. Hai que suprimir o imposto, a grande parte da factura da luz son impostos, máis que consumo. Hai que suprimir o imposto que grava a electricidade e que grava a produción de electricidade. Este imposto de produción de electricidade, que é o 7% da factura, non é calquera cousa, o teñen que soportar as eléctricas. Pero que están facendo as eléctricas? Repercutindo a nós. Pois tamén temos que rematar con eso. É dicir, sin estenderme moito máis, non? Para non consumir máis aire acondicionado. Nós non podemos permitir, e creo que debemos as diferentes xeracións, que agora pase co eólico o que antes pasou coa enerxía hidroeléctrica cos encoros. Non podemos permitir que estraguen o noso país. Isto non quere decir, como pretende facer pensar o PP, que estexamos en contra da enerxía eólica. Non, o que estamos en contra é de que estraguen este país para beneficio da conta dos resultados de multinacionais. Enerxía eólica, sí. Estragar o país por muiños donde lles veñan as empresas sin pensar a afectación que vai a ter as poboacións,
sin pensar a afectación que vai a ter no desenvolvemento turístico, medioambiental, social do país. Non, eso non o podemos permitir. Enerxía eólica, sí, pero que isto implique beneficios para as comunidades de propietarios, para as comunidades de montes onde se asientan os muiños, e que sirva para que as empresas galegas non teñan que pechar, porque resulta terrible que sigamos perdendo emprego, sigamos a ter que emigrar, mentras estos veñen a plantar os muiños donde se lles ocurre para o beneficio das empresas de Noruega, de Canadá, non teño manía ningún estado particularmente. E creo que agora isto colectivamente é o que primeiro debemos de defender, e é o que pretende o Bloque Nacionalista Galego defender no conxunto do país, porque un eólico é terrible, e en Celanova, no Concello de Celanova en particular. E, por a miña banda, nada máis. Deixo que os leo.